Bueno, moi boa tarde. Moitas grazas pola asistencia a este acto alrededor deste libro, homenaxe a Evaristo de Sela, que hoxe celebramos aquí na librería Cartabón. Moitas grazas tamén a librería Cartabón por acollernos unha vez máis. Moitas grazas ao profesor Alonso Montero, que en certa medida está moi detrás da alma deste libro. Moitísimas grazas aos dous participantes hoxe na mesa, a Dolores Losada, que falará, supoño que desde o punto de vista da helenística, ¿no? Pero tamén como compañeira de Evaristo no Instituto, Agapito, que falará, Agapito Balado, falará un pouco desde o lugar, desde a parroquia, ¿no? Desde esa forza que tiña o lugar para Evaristo, que leva en Desela precisamente o selo da súa orixe. Este é un libro de recoñecemento, é un libro de homenaxe, é un deses libros que non son fáciles de editar, que temos o apoio, que temos que agradecer da Dirección Xeral de Política Lingüística para facelo posible, para facelo viable. Quero agradecer tamén os dous coordinadores, a Estela, que ademais foi tremendamente comprensiva ao longo de todo o proceso de edición deste libro, así como a Xosea Villeira, o seu traballo coordinando este libro, todos estas aportacións alrededor da figura de Evaristo. Estas aportacións porque realmente este é un libro colectivo, un libro de 12 visións, 12 olladas diferentes que van construindo de forma poliédrica, desde distintas perspectivas, unha figura única que era a figura de Evaristo de Sela. Todas son aportacións tremendamente relevantes que se van con puntos de vista diferentes, como decía, desde a filoloxía clásica, desde o compañeirismo das aulas, desde a amizade, desde a recuperación dos seus papéis, desde a súa análise da súa biblioteca, análise da súa poesía, desde esa patria, como decía antes, que era a parroquia de Sela para él, en fin, desde distintos puntos de vista se vai construindo esta biografía, e como califica o profesor Xesús Alonso Montero, unha biografía heroica, ¿no? Unha biografía que realiza unha inmensa aportación á cultura galega. Digo inmensa conscientemente, porque moitas veces temos a vista posta nas figuras que supoñen un referente público para a cultura, e son evidentemente sempre referentes de moita importancia, pero ás veces a nosa mirada non nos permite ver esas outras figuras caladas, silenciosas, que traballan ao longo de toda unha vida a través da paixón, a través do esforzo, abordando tarefas moitas veces titánicas, tarefas difíciles, pero sempre con esa paixón, esa pulsión, esa honestidade e esa crenza no que se fai, non? E este é precisamente o caso de Evaristo de Sela. Por eso este é un libro de homenaxe, un homenaxe a un traballo de formiga, pero como ben fan as formigas, dan lugar a un formigueiro complexo, precioso e moi rico, non? Evaristo do Reloxeiro, como foi tamén denominado, como era tamén coñecido, foi un home de inmenso mérito, non só polas súas traducións, polo seu labor de dedicación a traducir a Ilíada, a Odisea, a Platón ou a Catulo, sino tamén precisamente por ser capaz de superar, de estudar e de superar as dificultades de proceder dunha familia sin recursos. Desde moi neno el tiña claro que o que quería era estudar. Eu creo que hai unha entrevista que lle fai Manuel de la Fuente nos apéndices do libro, creo que é unha entrevista moi significativa, moi reveladora do que é a súa figura, nas contestacións que lle dá a Manuel de la Fuente. Manuel de la Fuente, que por certo era avó de outro autor de Xerais, de Pedro Feijó. Ese xornalista do Faro de Vigo que foi Manuel de la Fuente, descúbrenos nesa entrevista que convido a ler a figura de Evaristo de Sela. E descúbrenos precisamente ese labor silandeiro, ese labor tranquilo, acougado, pero sempre inmenso, que fixo precisamente que a nosa cultura se revitalizase e mesmo se universalizase, non? Porque sen estes traballos a universalización da cultura é realmente difícil. Quero ser moi breve, moi rápido,
reiterar os agradecementos a todo o mundo por asistir tamén hoxe a este acto e darlle xa a palabra aos nosos dous convidados de hoxe, todos eles, a través das súas voces, pero sobre todo todos os participantes colaboradores deste libro, están aportando a súa faceta, o seu punto de vista para espallar esta figura enorme, aínda que quizáis non tan transparente como debería, enorme que foi Evaristo de Sela. Moitísimas grazas e cédolle xa a palabra a Agapito Balada. Ben, grazas e boas tardes a todos. Como colaborador deste libro e ao mesmo tempo como presidente da Asociación Cultural Evaristo de Sela, síntome moi gozoso de estar esta noitiña aquí na presentación deste libro homenaxe, por dous motivos fundamentais. O primeiro porque eu son natural de Sela, da mesma parroquia miñota da que era natural Evaristo. En segundo lugar, porque teño a honra de presidir a Asociación Cultural que leva o nome do poeta helenista e traductor que tanto merecemento acadou en vida, para que se dedicara este libro e máis aportacións sobre a súa obra das que estou seguro que nos vindeiros anos se van publicar. Como escribo na conclusión da miña humilde aportación coa que contribuyo a esta publicación, e que titulo A Parroquia de Santa Mariña de Sela e a súa idiosincrasia rural como testemunhas da vida e inspiradoras da obra de Evaristo de Sela, digo que desde o momento en que firma os seus primeiros escritos como Evaristo González de Sela, o poeta mimetízase coa aldea e fúndese con ela logrando un resultado máis que sorprendente. Poderemos decir, sin lugar a trabucarnos, que Evaristo de Sela, que Evaristo é Sela, pois de Sela son as súas raíces, de Sela o seu galego, o seu pseudónimo, e todo canto literariamente escribiu naceu en Sela, parroquia que sin lugar a dúbidas universalizou coa súa obra. Evaristo do Roloxeiro, como era coñecido pola veciñanza da parroquia do Concello de Arbo por ter seu pai esa profesión, adoptou como apelido o da súa parroquia de nacemento. E non foi ben coñecido na súa aldea e tal vez incluso algo esquecido. E ainda me atrevería a decir que repudiado, pois o feito de estar preso por defender a causa xusta da República fixo que durante o franquismo as autoridades políticas e religiosas meteran nos miolos dos veciños de Sela que Evaristo era un elemento perigoso. Só uns poucos, na súa máis estricta intimidade, recoñecían a valía intelectual e a dura experiencia vital que pasou nos cárceres e nos campos de concentración. Tan só pasado o franquismo, e tal vez despois da súa morte en 1994, e cando a parroquia abriu os ollos a tan importante helenista, catedrático e poeta, e conseguiuse un total coñecemento, sobre todo a partir do acto de homenaxe, que ao mesmo tempo de desagravio, que os veciños, xunto co Concello de Arbo e a Sociedade Española de Estudios Clásicos, lle tributamos na súa casa natal o 27 de novembro de 2011. Pois ben, para agradecer a contribución tan especial que Evaristo fai á súa aldea natal, nomeándoa como apelido seu de por vida, non só no ámbito literario, senón tamén no personal, naceu fai 21 anos entre os veciños a Asociación Cultural Evaristo de Sela, que en todo este tempo leva tratado de divulgar, a través do seu boletín trimestral Seliña, a obra édita e inédita deste selense que xa é universal. O Seliña achégase cada 3 meses aos socios e amigos editando este boletín, donde teñen cabida desde as máis humildes plumas de homes e mulleres de Sela, como a de ilustres destacados persoeiros do mundo da cultura galega, sen esquecer, como dixen antes, a publicación de textos de Evaristo de Sela. A Asociación Cultural leva realizado múltiples actividades, non só son na propia parroquia, senón en todo o sur da provincia de Pontevedra, por onde temos ido levando os escenarios
diferentes pobos e concellos a nosa afección teatral con un grupo creado fai 5 anos. Hoxe, pois, con este libro homenaxe no que 12 colaboradores contribuímos con sendos traballos a ensalzar a obra e a experiencia vital de Evaristo de Sela, dáse un paso máis en recoñecer a súa figura literaria e de traductor, e engrandecer así, con todo merecemento, a dedicación sen descanso deste excelencia universal no campo das letras galegas, engradecemento que esperamos algún día, como escribimos no derradeiro editorial do número 38 do Boletín Seliña, que algún 17 de maio, non moi lonxano, a celebración das letras galegas este dedicada ao noso homenaxeado esta noite. Perdóeme se consideran que o que acabo de decir é un atrevimento, desde a miña humilde e modesta visión, neste foro que comparto con tan distinguidas personalidades do mundo da cultura. Pero non podía deixar pasar a ocasión para lanzar este reto, que leva rondando na miña cabeza, e así yo levo comunicando a algúns directivos da Xunta Directiva da Sociedade Cultural Evaristo de Sela, que ten a súa sede na vella e afumada aldea, que rodeada polos outeiros que abrazan baixo o Monte dos Dragos, síntese acariciada polo miño na boca ribeira, a mesma na que fai algúns lustros Evaristo pastoreaba cabras e ovellas. Mentres no seu maxín ía pensando como falarían os personaxes de Homero na doce e garimosa fala dos seus veciños de Sela. Que este libro, pois, que presentamos hoxe, sexa o principio dunha longa lista de traballos que expertos na filoloxía grega para as súas traduccións e na galega para a súa poesía se publiquen nos vindeiros anos e que sirvan para estudar a obra de Evaristo e engrandecer aínda máis a súa figura humana e literaria. Moitas grazas. Perdón, adiante. Dolores, ten agora a palabra. Vale. Acepto con mucho gusto la invitación que me hace mi amiga Maristela para que hable un poquito acerca de... Perdón que hablo en castellano, pero hablo en castellano. Para que hables un poquito sobre su padre, especialmente acerca de mis vivencias como compañeros de departamento de griego del Instituto de Enseñanza Secundaria Santo Tomé de Freixeiro, allá por los años 80. Fue. Evaristo González Fernández, Evaristo de Sela, como a él le gustaba que lo nombrasen y sin duda como le gustaría que lo recordásemos, fue una persona apasionada y enamorada no solo de su mujer, María Teresa, sino de su trabajo, el estudio y la enseñanza de la lengua griega. La lengua griega lo buscó a él, lo encontró en una cárcel franquista y lo enamoró. Autodidacta absoluto, quiero pensar que en principio lo atrajo la maravillosa grafía de la lengua griega y ya no cesó de investigar y estudiar hasta que llegó a traducir del griego clásico al gallego, otra de sus pasiones, las primeras obras de la literatura occidental, la Ilíada y la Odisea. Eu quería que Homero falase galego, eran as súas verbas. Su enamoramiento de la lengua helénica llegó también al griego actual. Visitó Grecia en varias ocasiones, de donde siempre volvía cargado de libros, diccionarios, gramáticas del hebreo, del sánscrito y de todas las lenguas occidentales. Tradujo a varios autores griegos de la actualidad, bueno, ya han muerto, pero actuales, como Giorgio Seferis, Constantinos Cavafis, Odiseas Elitis, etc. Que publicó la Junta de Galicia en el año 2001 con el título de Poesía Noelénica 1708-1977. En el hermoso prólogo de Juan José Moralejo Álvarez calificaba a Evaristo a la manera homérica de calgénteros, es decir, hombre de entrañas de bronce, hombre constante en su esfuerzo por encima de lo esperado y exigible a un hombre. Su labor pedagógica siguió aún después de su jubilación, en el año 1985. Este mismo año crea la Asociación de Amigos de Grecia, de Galicia, asociación cultural sin ánimo de lucro
inscrita en el Gobierno Civil de Pontevedra con el número 1299. Su principal actividad son las clases de griego moderno que imparte en el instituto de manera altruista y generosa por el puro placer de gozar de la lengua neohelénica. A mí me tocó en suerte poder disfrutar de su enseñanza, a las que asistían otros profesores y todas aquellas personas que estuviesen interesadas. Estas clases, siempre a últimas horas de la tarde, eran un modelo de seriedad y rigor. Seguían el conocido método del manual Asimil en su sucesión de capítulos, pero estaban acompañadas de tal apasionamiento por parte de Evaristo, incluso en la esmeradísima pronunciación, que nos enseñaba a todos dónde está la magia de enseñar, en la transmisión del propio entusiasmo por la materia que se enseña. Recuerdo además que exponía y explicaba siempre escribiendo en la pizarra con toda minuciosidad, con letras grandes y contundentes, pero su actitud ante nosotros era siempre de una total humildad. La humildad es la cualidad inequívoca del hombre sabio, y esta la tenía con creces Evaristo. Era una persona única y excepcional. En su jubilación, sus alumnos colocaron en su aula de griego un título que decía Ágora Evaristo de Sela. También me gustaría resaltar su visión epicúrea de la vida, que aparecía en los momentos necesarios. Nos tocó estar juntos como tribunal de oposiciones en dos ocasiones, y recuerdo que a la hora de comer siempre buscaba el mejor lugar, el mejor sitio y la mejor comida, donde disfrutábamos muchísimo todos y se reía él como el que más. En fin, he tenido la suerte de disfrutar de su amistad y me ha marcado de tal manera que también yo, ya jubilada, paso las horas que puedo traduciendo del griego moderno un libro que me regaló una amiga, todo el indicó alfabeto. Sigo la estela y el ejemplo de mi querido maestro Evaristo de Sela. Boas tardes, miñas donas e meus señores. Un saúdo especial para Estela Maris González Valbuena, que debería estar aquí e debería falar desde o punto también de vista. Está outro fillo que se chama como él, Evaristo. Evaristo, tamén está Evaristo. E que en todo caso, pois deberían de darnos a impresión que como fillos teñen de Evaristo de Sela. Pero, de todos modos, non sempre son os fillos ou os parentes máis próximos os que saben máis dos pais. Eu seino por experiencia, porque teño publicado algunhas biografías de persoas que tratei e que non sempre os máis achegados a eles me deron a impresión que era a máis correcta. Bueno, pero en todo caso, que non sabía que estaba aquí un dos fillos de Evaristo, pero si Estela, coa que teño unha relación desde hai moito tempo. Literaria. Bueno. Os adxetivos son oportunos. Eu iba a decir filolóxica, pero bueno. Está ben. Con quen teño unha relación filolóxica desde hai moito tempo, a prova de que filolóxica, que xa farei referencia polo menos a un libro que de algún xeito editamos xa hai bastantes anos entre os dous, que é un conxunto dos mellores poemas de tipo civil que seu pai escribiu ao longo da súa vida. En realidade, unha boa parte do que eu poida decir da personalidade de Evaristo de Sela xa foi dita, quizáis un pouco esquemáticamente, dado que as alocucións foron breves, tanto por Fran Alonso como por Agapito Balado e por Dolores Losada. Así que, si en algún momento eu teño que facer algunha incursión en temas que polo menos xa foron aludidos por eles, evidentemente a culpa é do tema, non é realmente de quen trate o tema. En todo caso, mentras eles falaban, eu facía aquí unha especie de chuleta para, en todo caso, tratar de insistir naqueles puntos que non trataron ou que, en todo caso, trataron mínimamente as tres voces que me precederon no uso da palabra.
sería bo porque estase a falar dun gran profesor, estás a falar dun gran pedagogo, estás a falar dun gran explicador dentro e fora do instituto. Sería bo decir algunhas cousas, sobre todo para aquelas persoas que non teñen moita familiaridade nin coa poesía galega, el foi un poeta importante, e que teñen aínda menos familiaridade coa filoloxía clásica, unha filoloxía clásica que por obra dos gobernos que tivemos na democracia foi desaparecendo casi totalmente dos estudos secundarios en Galicia. Evaristo de Sela, que se chamaba Evaristo González Fernández, naceu en Sela, que é do Concello de Arbo, na provincia de Pontevedra, no ano 1917, que se dá a circunstancia que é o ano da Revolución Soviética, e morreu no ano 1994, que non era o ano de ningunha revolución, era máis ben o ano dunha involución. Evaristo de Sela vive en momentos moi difíciles da historia de Galicia e de España, eu diría que tamén da historia do mundo. Probablemente na crónica máis íntima do seu espírito, eses grandes acontecementos ou eses tráxicos acontecementos foron deixando algún tipo de pouso que ás veces aparecen en algúns dos versos que ele escribiu, xa en galego, xa en castelán, xa nas seis prisións en que o hospedou Franco durante bastantes anos, xa liberado cando vivía nesa prisión inmensa que se chamaba España na época de Franco, e que se decía vivir en liberdade porque un podía tomar un vaso nunha taberna do Calvario. Podía tomar un vaso, pero non podía falar de moitas cousas. Podía tomar un vaso e non podía discrepar. El saíra da prisión, pero vivía nunha prisión moito máis ampla. Este Evaristo de Sela, a quen eu, co que eu batín, se me permiten, porque vou empezar casi polo final para que se entenda mellor o principio, ia eu á Biblioteca Penzol, andan por aquí algún dos directivos, e atópome con el casi ao principio da Porta do Sol. Era o 24 de febreiro, recordan, lembran, un día despois do 23 de febreiro, un día despois do asalto ao Congreso, daquela barbarie fascista, aparentemente protagonizada por un garda civil tolo, pero que estaban ao servizo dos instintos máis reaccionarios dos señoritos capitalistas de España. Este foi o 23F. Ele máis eu xa tiñamos unha relación, eu diría que bastante intensa, quizáis non íntima, e fíxenlle, porque era casi unha obriga, un pequeno comentario sobre o que acontecera o día anterior. É tremendo, tremendo, despediuse de min casi maleducadamente e marchouse cara á súa casa, que daquela o seu domicilio era nas proximidades da librería Cervantes. El que pasara 40 anos de medo, 40 anos de terror, 40 anos de incertidume, e que creía que, en todo caso, desde a morte de Franco, 20 de novembro do ano 75, xa se podía respirar un pouco, xa se podía vivir cunha certa liberdade, de súpeto encontrouse coas fantasmas que presidiron a súa vida desde que nun cuartel de Pontevedra el decide tomar unha posición que vai ser determinante para a súa vida. Que fai en Pontevedra Evaristo de Sela con 20 anos? Está de voluntario no exército. Decir voluntario parece que un quere ser militar, non. Casi todos os voluntarios son aqueles daquela que canto antes querían facer o servicio militar para, en todo caso, con 21, con 22 anos, poder plantear a súa carreira profesional, familiar, amorosa, a que fose. Canto antes deixar eso de servir á patria,
eso de servir a patria, que parece que servir a patria é só andar con fusil, servir a patria non é escribir un libro, servir a patria non ser labrego ou zapateiro, parece que eso non é servir a patria. Servir a patria que non a servían os señoritos, aínda na época de meu pai había soldados de cota, soldados de cota pagaban e iban á guerra de África ou á guerra de Cuba. Os pobres e os ricos non iban, polo tanto, mentras os pobres servían á patria, os señoritos beneficiábanse dela. Neste contexto está a figura dun mozo de 20, 21 anos que deixou o seminario, que sabe moito latín, que apenas está iniciando a lingua grega e que está facendo servicio militar en Pontevedra, e felizmente para él aínda non xurou bandeira, porque senón a xustiza sería máis implacable con él. Quizáis nun consello sumarísimo condenaríano a morte, fusilaríano no propio cuartel e acabouse. Porque que pasa nese cuartel de Evaristo, o que pasa en todos os cuartéis do mundo? Que ás 2 da mañá, ou ás 12 da noite, ou ás 3 da madrugada, chega un oficial, un capitán, un alférez, e dice, en castelán, en Pontevedra, tú, vamos a matar a don Alejandro Bóveda. Porque se cadra, tocáballe fusilar a Alexandre Bóveda, porque alguén fusilou a Alexandre Bóveda, que non foi nin siquera o oficial, foron os tres soldados escolleitos, que 2 horas antes botáronse a dormir alleos totalmente a que podían pasar por este tráxico percance. E el que estaba totalmente disconforme coa sublevación dos militares fascistoides, de pronto ter que pasar por unha experiencia tan terrible como esa, el non o soporta, nin el, nin un veterano, alguén que xa xurara a bandeira, nin un cabo, e deciden escapar por Portugal, a Portugal, sin saberen que Portugal de Oliveira Salazar, semifascista, é unha trampa mortal. Cóllenos, reenvíanos e un día despois ou 2 días despois Evaristo dorme nunha prisión improvisada en Caldas de Reis. E aí empeza o seu vía crucis carcerario. A partir de aí estará en San Simón, estará en Fuerteventura, estará no famoso e no terrible penal de San Cristóbal de Pamplona. E a partir de aí vanse acumulando, tanto nos anos da prisión como logo xa en liberdade en Vigo, se é que se pode utilizar a palabra liberdade para este caso, e o que ten é medo, o que ten é incertidume, o que ten é terror. E o día que eu falo con el o 24 de febreiro famoso, volven as fantasmas daquel momento. El viviu toda a vida aterrorizado. Ten contado a algunha xente, a min tamén, porque falei bastantes horas con el, sobre todo no seu obradoiro filolóxico que tiña primeiro na casa familiar, que era na rúa Policarpo Sanz, pero logo tiña un despacho para os seus traballos helenísticos e de traducción ali no paseo de Alfonso. El corroboroume cousas que eu xa sabía. El, para gañar a vida cando saiu da prisión, daba clases particulares, logo en academias, moitas veces sin poder firmar, porque non estaba autorizado para iso. E cando chegaba a un colexio de cuyo nombre non vou a acordarme, de señoritos en Vigo, de señoritos fillos dos vencedores, chegaba ás 4 da tarde para dar a súa clase, supoñamos de grego, tamén daría de latín, e encontrábase no encerado con 2 palabras, chino, rojo. Chino porque sabedes que tiña uns trazos nos ollos un pouco orientais, por eso lle chamaban chino, e hai moita xente que ás veces eu falolles de Evaristo de Sela, din hai o chino, pero non pexorativamente, rojo. Evaristo de Sela, para que se vexa o que era o franquismo, a quen estivera en 6 prisións franquistas, collía o pano aquel, borraba a inscripción,
e empezaba a lección do día. Hoy vamos a hablar de Homero, vamos a hablar de Esquilo, o vamos a hablar del verbo lio, lies, diei. Eso era, y así un día y otro día. Y os fillos de papá, os señoritos fillos dos vencedores, estuveronlle facendo esto durante tanto tempo. Esta valentía, esta proeza, esta fazaña, facíamos fillos de papá. Foi interiorizando de tal xeito o terror franquista que se liberaba ás veces, cousa que eu creo que nin a familia sabía, e se o soube moi ao final, escribindo poemas, porque a poesía moitas veces é unha defensa contra as ofensas da existencia. Escribía poemas contra Franco, escribía poemas en favor da liberdade, escribía o poema que levaba dentro, e botaba no papel todo o noxo, e toda a rabia, e toda a impotencia que durante tantos e tantos anos se foi acumulando nel. Como eu sabía todo iso, eu sei que conmigo non foi descortés cando, dun xeito aparentemente maleducado, se despediu de min sin falar, porque acababan de reaparecer as fantasmas do ano 36. E xa no ano 36 levano en primeiro lugar á prisión improvisada como tal de Caldas de Reis. E o día ten 24 horas, parece que en todas as partes do mundo, pero nas prisións ten máis. As 24 horas son moi longas. Que facer? Pois o que un pode facer, pode un perfeccionar o latín, el sabía moito latín, o do seminario, tanto do seminario de Tui como do seminario dos xesuitas de Bélxica, donde estuvo un ano. Pero realmente no grego era unha persoa prácticamente leiga nesa altura da súa vida. Pero era un pouco a súa vocación o grego. E xa dixo Dolores Losada, que desto sabe moito máis que a min, e de outras cousas, naturalmente. Tamén hai moito tempo que temos relación filolóxica. Sí. Eu, verdadeiramente, con quen teño relación é con Evaristo de Sela, agora que xa esta cousa da homosexualidade tal está xa na lei, verdad? Sí. É dicir, eu a miña amizade con Estela e con Dolores, é dicir, quen nos está unindo é Evaristo de Sela. Evaristo de Sela, eu, aquí creo que se dixo o Fran Alonso, é unha biografía singular, a parte da heroica. Eu quixera dicir algunhas cousas sobre eso. E de pronto, o terceiro día, o cuarto, o quinto, á noite, que fai un preso? Que fai un preso que vive na incertidume? Porque, como tantos presos, di, eu non matei, eu non roubei, eu non me quedei coeido de ninguén. Isto é unha expresión moi da aldea, eu son da aldea, tipo da aldea, doutor en filoloxía, pero da aldea. Dice, eu que non fixen nada deso, eu supoño que aquí debe de haber unha equivocación, e calquer día soltanme. Non, é que te teñen preso porque eres un bo home, é que te teñen preso porque crees nas cousas bonitas, crees na liberdade, crees na igualdade, crees na solidaridade. Esos son delitos tremendos, e por eso estás preso. E confórmate, que bué que non te mataron, que bué que non te mataron. Entonces, que facer? Aquelas noites de 25 horas, de 30 horas, de 40 horas, aqueles días, que facer? Que facer? Pois empezar a pedir dicionarios de grego, antoloxías gregas, gramáticas gregas. E é cando se fai unha pregunta que é definitiva na súa biografía, pero non só na súa biografía profesional, porque a biografía profesional é moitas veces o sitio onde temos o pan lucrando, traballamos para gañar para o pan. Non, a biografía de Evaristo de Sela ten que ver moito con momento, con estratos profundos da súa personalidade. Eu quero ser un home de letras, e dentro do home de letras quero ser un home de cultura clásica, e dentro da cultura clásica, antes que do latín, que sei moito, quero ser do grego, que intúo que é moi importante, que intúo que me vai entusiasmar, pero que non sabe o suficiente para corroborar esa intuición. E de súpeto, este rapaz, este mozo que ten 21, 22, 23 anos, está na prisión, e pensa, como tantos presos, na aldea que deixou, na aldea onde xogaba cos rapaces, na aldea onde na lareira falaba cos pais,
e cos irmáns, na aldea donde tivo quizáis o primeiro amor de adolescente, un amor explicitado no idioma daquela aldea, que era daquela o galego, e de pronto pregúntase, e como soarían os versos, os hexámetros de Homero, da Ilíada e da Odisea, no idioma que neste momento están falando na miña aldea, no idioma no que eu xogaba a billarda ou a estornela, que non sei como se di naquela aldea, cando eu era rapazote ou cando eu era mozalbete, pois voume dedicar a esa tarefa. E na universidade das prisións franquistas fíxose especialista en grego, e cando sai da cadea sabe moito grego, porque a xente está equivocada cando pensa que xa fora da prisión, e cando daba clases particulares do latín, do que fose aquí en Vigo, el aprendeu grego na Universidade de Santiago. Na Universidade de Santiago non se podía aprender grego. Na Universidade de Santiago, que era a Facultade de Filosofía e Letras, había un pouquiño de grego, pouco nos dous anos de comuns, e logo os tres anos de especialidade, terceiro, cuarto e quinto, eran anos en que só había, das sete especialidades que había en Madrid e en Barcelona, na Facultade de Filosofía e Letras, só había unha especialidade, a de Xeografía e Historia. Isto pasalle no cuarenta e tantos a Evaristo de Sela, pero eu, que terminei o meu bacharelato no ano 48, eu fui estudiar a Universidade de Madrid, porque o que quería estudiar era Filoloxía Románica, que non había ali. Ainda, persoas que son de promocións posteriores á miña, Méndez Ferrín, Ramón Lorenzo, Bernardino Graña, que terminan os comuns en Santiago no ano 57, como queren facer Filoloxía Románica, teñen que ir a Madrid. Polo tanto, ele non pode cursar Filoloxía Clásica, que non existe, existirá décadas despois na Universidade de Santiago, en Compostela. Polo tanto, ele é un autodidacta. Aquí está, en primeiro lugar, a dimensión heroica da súa vida. Ele é un autodidacta. Un autodidacta, primeiro, nas prisións franquistas. E logo, nesa imensa prisión, aparentemente espazo libre, que se chamaba España, entre o 36 e o 70, e o 75. E, en efecto, terminou traducindo a Ilíada e a Odisea, dous anos antes de morrer, tres anos antes de morrer, o Consello da Cultura Galega publicou primeiro a Ilíada e logo a Odisea. E este feito, ser traductor da Ilíada e a Odisea, converte a Evaristo de Sela no protagonista dun dos capítulos máis importantes das letras galegas. Porque cando falamos de letras, parece que só temos en conta os creadores, os poetas, os novelistas, os dramaturgos. Pero, bueno, hai un mundo das letras que é a filoloxía, non digamos a traducción. E cando un lle dedica unha traducción, porque hai traducións, eu teño visto traducións da Ilíada e da Odisea, mesmo en galego, feitas desde o francés, desde o portugués, desde o castelán. Isto está feito desde o grego, con todo aquel aparato de dicionarios, de antoloxías, de traballos filolóxicos que tiña el, etc., etc. Todo o día, a veces un día inteiro cun exámetro que era difícil en sí, cun examen que se resiste a ser traducido ao galego, e cun exámetro que probablemente nas distintas edicións que os grandes filólogos fixeron hai variantes, porque o problema de Homero, dos textos de Homero, é un problema extraordinario, e el abordo así. Primeiro, un editor heroico que se chamaba José María Álvarez Blázquez, que tiña editorial ali, ou se chama Septim Argalda, creo que se chamaba General Aranda, publicoulle algúns cantos da Ilíada, pero ele seguiu traballando e traballando e traballando. E durante moito tempo quedou a idea de que Evaristo era só o traductor da Ilíada e Odisea, que xa quixera eu para min eses honores, porque ser traductor da Ilíada e da Odisea, hai persoas que pasaron a historia das letras do seu país ou do seu idioma por seren traductores da Eneida, por seren traductores da Divina Comedia. Hai persoas que están no cumio das letras do seu país por seren traductores de clásicos desta magnitude.
Polo tanto, xa non é pequena cousa ser traductor da Ilíada e da Odisea, pero é que hai máis, como xa apuntou Dolores Losada, hai outros autores gregos que foron traducidos, e sobre todo neogregos. Esa antoloxía de poesía neohelénica que el fixo, donde traduce poetas modernos tan importantes como Cavafis ou como Séferis. Libro póstumo que se publicou cun prólogo de Juan José Moralejo Álvarez 4, 5 ou 6 anos despois da morte do traductor. Entón, eu que teño falado en tribunas moi importantes, esta máis importante, evidentemente, sí. Da figura de Evaristo de Sela, a xente queda pasmada, porque cando se fala dun helenista desta entidade e desta paixón, porque sin paixón non habería o helenista que foi Evaristo de Sela, e pénsase noutros grandes helenistas, pero que foron en Oxford, a unha facultade de filoloxía clásica, que foron discípulos de grandes mestres de grego ou de latín, que estudaron o doutoramento, nun curso de doutoramento se cadra asistiron ás clases dunha eminencia en helenística que lles explicou os 10 primeiros versos da Ilíada. E dai saen, claro, logo persoas que poden ser traductores ou inglés ou outro idioma verdadeiramente extraordinarios da Ilíada ou da Odisea ou de calquer outro texto grego. El non. El desde Vigo dando clases, Chino Rojo dando clases, indo a examinarse a Santiago de Historia, de Xeografía, etc. E termina sendo primeiro adxunto por oposición e logo catedrático de instituto. Polos seus méritos, polo seu esforzo persoal, pola paixón e polo compromiso. É curioso, porque ninguén ten dado noticia de que Evaristo, nin antes, nin despois do 36, antes do 36 era moi novo, fose militante de ningún partido, polo tanto, tampouco do Partido Galeguista. O seu achegamento á Ilíada e á Odisea non é por razóns de algún xeito políticas, é por razóns estrictamente filolóxicas. A pregunta que fai o preso aquel en Caldas de Rei dicindo como soarían os hexámetros de Homero nas palabras que eu utilizaba cando cortexaba unha mociña na miña aldea. Donde lle dicía agarimo, meu cariño, etc., etc., que supoño que en algúns versos de Odisea aparecen moitas veces na versión original que é a grega. Este é un caso de compromiso, este é un caso de paixón. É dicir, non é militante de ningún partido. Por eso a cultura galega hai que vela tamén como un caso naqueles que se comprometeron con ela, que ainda hoxe se comprometen, de militancia cultural. De militancia cultural. E que logo un pode ou non pode ser deste ou daquel partido. E o caso máis puro que eu coñezo é o de Evaristo de Sela. Evaristo de Sela, as noites, cando xa non está na prisión de Caldas ou de Fuerteventura ou da illa de San Simón, escribe para liberarse daqueles señoritos fillos dos vencedores que lle chaman Chino Rojo, e que lle van chamar mañán, e que non vai poder defenderse, porque xa bastantes problemas ten, e ten fillos que manter. Coidadiño, porque non é rico pola casa. Entonces o que vai é escribir versos, e voulles decir, o día que morre Franco, o 20 de novembro de 1975, non dorme. Cando xa sabe con seguridade, porque o dixo Arias Navarro, Franco ha muerto. E eso xa ninguén o pode desmentir. El escribe un poema de 370 versos contra o cadáver de Franco. Que parece que é unha cousa ilexítima. Porque Franco xa non se pode defender. Franco, que matou a tanta xente, agora parece que non é humano meterse con él. Non, pero o cadáver de Franco é outra cousa. Porque de pronto el vai enumerando as forzas
que representou Franco, as que serviu Franco, porque Franco serviu aos militares, aos latifundistas, aos capitalistas, aos señoritos, etc., etc., a Inquisición, a Igrexa Católica que non era cristiana. Entonces aparece todo iso. É unha diatriba contra todas as forzas escuras que foron o motor do franquismo, o motor da sublevación do 18 de xullo do 36. Hai unha amiga miña, coa que teño unha gran relación filolóxica, que se chama Laura Pérez Landeira, porque que o recitou no Liceo de Ourense verá un ano e medio ou dous, e a xente non sabía quen era Evaristo de Sela, nin sabía que había unha diatriba contra Franco escrita o 20 de novembro, e ela é unha gran recitadora de Ferrol, vive aquí, foi moi amiga de Xoana Torres, e a xente púxose en pé, moita chorando, porque realmente unha diatriba contra Franco como esa non existe en ningún idioma do mundo, e hai bastantes diatribas contra Franco. Porque aí aparecía unha, no fondo, unha execratio máis que a persoa de Franco, aquel tipo mentalmente tan pequeno e tan sanguinario, tan pouca cousa, tan mediocre, pero que tiña as astucias suficientes para representar os valores máis tristes, os valores da desigualdade, os valores da injustiza, os valores dos latifundistas, etc., etc., etc. Por eso Franco durou tanto tempo, durou 40 anos. E contra esas forzas escuras está o alegato escrito na noite do 20 de novembro do 75 de Evaristo de Sela. Evaristo de Sela botou aí todo o que se diz no meu dialeto, todo o noxo, toda a náusea, todo o medo que estivo acumulando durante 40 anos. Pero o día que eu vin dous ou tres anos despois, o día seguinte do golpe de Tejero, volveron eses medos, e non quería falar porque pensaba que volvían os de sempre, os que aínda non marcharon. Porque hai que ver que rufos son os netos de Franco, que son os ladróns, como foi o seu avó, e que aínda falan como se España fose unha finca deles. Non, España é unha finca dos españois, que uns son galeguistas, outros son comunistas, outros son socialistas, é dicir, ou todos temos que pensar como Santiago Abascal. Non, é dicir, nós temos dereito a pensar, e se ademais temos dereito a pensar que todo o mundo ten dereito a vivir, todo o mundo ten dereito a traballar, todo o mundo ten dereito a descanso, parece que temos un pouco máis de nobreza que aqueles que queren limitar os seus dereitos. Esta é a biografía de Evaristo de Sela. Evaristo de Sela empeñado en que Sela, unha humilde aldea, que dá homes tan grandes como Agapito, Valado, porque fai unha revista extraordinaria e moitas outras cousas, ele e os seus compañeiros, dicir, que Sela hoxe figura nos anais do helenismo, porque eu sempre que conto a vida heroica, singular, no sentido etimolóxico deste helenista, non hai un helenista no mundo como Evaristo de Sela. Teríamos que estar orgullosos, de que un cidadán como Evaristo de Sela foi pois un cidadán que pasou por aquí, por estas rúas, que aínda queda de alguna maneira a súa pegada, e nós somos un pouco máis nobres ou un pouco menos innobres porque hai seres humanos como Evaristo de Sela. Este é, e podría seguir falando 15 días máis, Evaristo de Sela. Gracias. Moitas grazas e damos o acto para matar. Me poden facer preguntas. Evidentemente. Fácil. Sí. Se alguén quere facer preguntas, pois, por suposto. Non queres?
Pois, se non hai preguntas, sí que bueno, quedou todo claro. Bueno, eu estive na homenaxe que foi na casa na aldade. Sí. E a verdade foi para min un luxo estar aquí en aquel día con esa homenaxe. Quería felicitar pois, a todos os que interviron, a todos os que tocaron ali, a que organizaron, porque eu saí coas pilas cargadas e vine flotando para aquí, igual que hoxe como maestre, non sei se son xo. Gracias.